Buenas tardes. Como me presentou o gerente, son Mercedes, a maioría de vos xa me conocedes. Son a enfermera da unidade de coordinación. Hoxe vamos falar, iniciar estas sesións, esperar a ver se aí está. Se tendes calquera dúda, perdedes a pantalla ou algo, avisademe polo chat, vale? Como vos dicía, hoxe vamos iniciar esta sesión de formación con un tema que, desgraciadamente, ou para ben, foi o tema que nos uniu. Aí está. Foi o tema que nos uniu, que é o COVID. Vale, vamos abordar de maneira moi sinxela 4 aspectos fundamentales de como abordar un brote COVID nunha residencia. Desde que empezou a pandemia do COVID-19, aí vedes unha imagen deste virus por microscopía, nos enfrentámonos, tivemos un total de máis de 1000 residentes. Pudimos diferenciar uns 19 brotes importantes, con máis de 12 usuarios positivos, todos eles moi diferentes. Existen brotes máis masivos, con 130 usuarios, ou que afectaron casi a totalidade da residencia. Como ben dicía o señor gerente, a nosa forma de abordalos cambiou. Non foi o mismo o abordaxe que fixemos un brote ao inicio da pandemia, co que fixemos agora xa nesta terceira ola. Así, podemos definir 4 aspectos fundamentais para abordar un brote. En un principio, a prevención foi algo no que vos insistimos desde que empezou toda esta pandemia e co do cal xa fixemos formación. Outro aspecto fundamental vai ser unha boa organización previa, unha actuación rápida e sistemática e unha posterior evaluación. Vamos a falar un pouco de cada un destes aspectos, vale, insistindo nos máis novedosos, vale? As medidas pero ainda así sigue sendo o principal error. Temos que seguir insistindo nas medidas de prevención tanto nos profesionales como nos usuarios. En canto ás medidas de prevención que abordan os profesionales, insistir moito, como vos dicimos sempre, na higiene de mans e con moito cuidado co uso indiscriminado de guantes. Temos que seguir utilizando a mascarilla. Independientemente do tipo de mascarilla que utilicemos, temos que realizar un bo axuste de mascarilla, vale? E unha mascarilla sempre en bo estado. Non me vou centrar en todas as medidas de prevención, non quero repetirme a cousas que xa realizamos noutras sesións formativas, só vos vou a resaltar algunha, que é, por exemplo, o control de signos e síntomas. Temos que insistir en que ningún profesional pode vir a traballar con algún síntoma compatible con COVID. E tampouco pode vir ningún profesional a traballar que tuvera un contacto con unha persona COVID positivo. Ante calquer signo e síntoma, casi que en todas as residencias temos test de antíxeno ou podemos solicitar unha PCR. En canto ás medidas de prevención dos residentes, son máis ou menos as mesmas medidas que nos traballadores, temos que incentivar que estes usen mascarilla dentro do posible. Hai algún tipo de usuarios que é moi difícil que fagan un bo uso desta mascarilla. Tamén hai unha das dudas que máis vos surge agora despois da vacunación, que é a sectorización ou estes grupos de convivencia no que tanto vos insistimos. Temos que seguir tendo os usuarios sectorizados ou en grupos burbuja. Se cadra non dunha forma tan exigente como antes, en grupos burbuja de 10. Podemos ser un pouco máis lábiles e aumentar un pouco o número de residentes nos grupos burbuja. Porque, simplemente, por unha razón. Non é o mismo aislar a 20 usuarios cando surge un positivo que aislar a unha planta inteira de 60 usuarios. Todos sabedes que o aislamento ou o confinamento dos residentes ten moitas consecuencias para eles a nivel cognitivo. O mismo que ocurre con traballadores, ante calquer signo e síntoma compatible, temos que aislar a ese residente. O test, como sempre vos dicimos, xa virá. O importante é o aislamiento, control de síntomas, realizamos test de antíxeno ou unha PCR. Cal é o problema das medidas de prevención? Que un fallo nunha medida de prevención pode ter consecuencias fatales, pode aumentar a magnitud do brote. Se eu paso por alto, por exemplo, unha diarrea, por exemplo, nunha unidade na que conviven 30 usuarios, paso por alto esa diarrea, siguen convivindo, cando me dou de conta de que teño un brote, o brote xa vai afectar, se cadra, a totalidade desa unidade. Ademais, a magnitud do brote vai estar influenciada polo tipo de usuario.
Donde tivemos brote, saberon moi ben, non é o mesmo abordar un brote en unha residencia de discapacitados ou abordar o brote en unha unidade de psicogeriatría. Vale? É moi diferente, en estas unidades o brote suele ser máis masivo. Ademais, a magnitud do brote vai estar influenciado pola estrutura do centro. Todos sabedes que os centros residenciales non están preparados para os aislamientos, e moito menos para unha enfermedade como esta. En algúns existen estruturas arquitectónicas que non son moi ideales para unha enfermedade infectocontagiosa, como poden ser os baños compartidos en habitacións dobles. Así que sempre insistirvos en continuar cas medidas de prevención. Seguinte paso, unha organización previa. Todos tendes o vosso plan de contingencia realizado, moitos de vós seguídelo actualizando diariamente. Está ben, pero quero que teñades en conta de que temos que ter capacidade de adaptación. Unha das frases que oímos moitas veces cando hai un brote é que nada do que temos escrito do plan de contingencia o fixemos. Porque se cadra tiña dispensado unha zona de aislamiento para 10 usuarios, pero ao final temos un brote de 20. Vale, así que hai que adaptarse e ten pensado plans B. Debemos de ter na residencia todo o material necesario para abordar un brote COVID e o personal ten que estar formado. Se vos acordades, en marzo a todos nos parecía moi difícil poñer un EPI. Agora, facémolo con total normalidade. Temos que seguir facendo esta formación e seguir recordando estes procedimentos. Conforme a isto, a finales do ano pasado creamos, antes da terceira ola, se non recordo mal, creamos a figura do responsable COVID. Sabedes todos que este responsable COVID tiña como objetivos controlar o material, seguir realizando a formación ou controlar que se cumplan estas medidas de prevención. Aquí quero insistirvos en que é unha figura moi importante e que sigades mantendo. Vale, pois que pasa cando hai un brote? Cando, por exemplo, Fernando vos chama e vos di que temos un usuario positivo, a 1 da mañá, por exemplo, pasou algunha vez, pois que é un xarro de agua fría, quedades como congelados, non sabemos que facer, non sabemos por onde tirar, así que quero que teñades en claro que todo é moi sencillo dentro do que cabe, vale? Primeiro paso, usuario positivo, aislámolo nunha habitación. Habitación individual, preferiblemente esta habitación ten que ter baño ou ten que estar cerca dun baño que poda ser de uso propio se é posible, que a veces é imposible. En unha zona específica da residencia. Por que nunha zona específica da residencia? O que nunca podemos facer é ter un usuario positivo na planta 1 e un usuario positivo na planta 0. Moi importante, para así impedir que o brote vai a máis. Que pasa se son varios? Pois aislamos unha zona da residencia ou mesmo, nalgúns casos, unha planta. Cando decidimos aislar unha zona da residencia, temos que ter en conta de que é mellor unha zona que teña unha sala de uso común. O usuario positivo pode relacionarse con outro usuario positivo. Se nós temos unha zona común, así poden un pouco seguir facendo a vida que facían normalmente na residencia, non teñen por que estar aislados nunha habitación individual. Varios exemplos de zonas de aislamientos, que algún de vós recoñecerá estas fotos. Unha boa zona de aislamiento, cando temos un ou dous casos, sería as enfermerías, que existen na maioría das residencias. Sería, por exemplo, unha zona dunha planta, que pode estar delimitada, por exemplo, con estas portas de seguridade, ou de estar delimitada por este biombo. A veces é imposible definir unha zona e temos que aislar un pasillo inteiro ou, nalgúns casos, utilizar gimnasios ou zonas de uso común. Vale, temos que un pouco ter esa capacidade de adaptarnos. Temos o usuario na zona COVID e temos que colocar o material necesario. Hai que colocar o material en dúas zonas diferentes. Na zona sucia, que é a zona na que está o usuario positivo, esa habitación, ese pasillo, e na antesala. A antesala sería a nosa zona limpa. O material que temos que colocar, tendelo nas infografías que xa todos tendes, é solamente recordarvos en que é moi sinxelo. Na zona limpa temos que colocar ese material necesario para nós protexernos, para nós colocar o noso EPI e poder entrar protegidos á zona sucia. E na zona sucia temos que colocar o material para quitar todos eses EPIs e salir totalmente limpos á zona limpa. Ademais, nesta zona sucia temos que colocar aquel material necesario para o día a día, como pode ser un fonendo, un pulsosímetro. Vale.
É unha cuestión solo, a veces, polo tipo de usuario, como pode ser en discapacitados ou en demencias de ambulantes, colocar nesta zona sucia un desinfectante de superficies ou unha desolución hidroalcohólica é un riesgo para a saúde do usuario. Polo que a veces o que facemos é colocalo na zona limpa. Temos unha antesala limpia ou sucia, vale? Non é o ideal, pero a seguridade do paciente ante todo. Recomendacións en canto ao material, como vos dixen antes, temos que ter stock suficiente, temos que nombrar un responsable, que pode ser este responsable COVID, de que controle que haga material suficiente, e unha boa idea sería ter preparado un kit de aislamiento. Nunha caixa eu coloco todo o material necesario, así, se xurde un caso positivo, non teño que pensar que material teño que coller, senón que collo esa caixa e coloco o material en cada zona. No momento no que hai un brote, algo que sempre pasa, é unha das cousas nas que máis fallamos, é que sempre pasa material. Falta material. Ou falta gel hidroalcohólico, ou faltan batas, vale? Así que sería interesante e moi necesario nombrar un responsable por turno. Unha persona que estea de turno que controle o inicio ou o final que hai o material suficiente. Seguinte paso, o rastreo. O objetivo de facer o rastreo vai ser parar a cadena de transmisión. Nós o que queremos é que o brote non vai a máis. Nunca vamos a intentar buscar culpables, nunca vamos a culpabilizar a nadie porque exista un brote na residencia. Con este rastreo queremos definir os contactos estreitos. Os contactos estreitos é aquela persona que estuvo máis de 15 minutos co positivo, sin as medidas de prevención e sin a distancia de seguridade. Se temos un residente positivo, quen vamos pensar que son os seus contactos estreitos? O compañeiro de habitación, o compañeiro de cuarto de baño, o compañeiro de mesa do comedor. Ideal que este compañeiro sea o mismo. Non sería moi recomendable que o mismo que unha persoa convivira con outra na habitación, que tuvera outra persona que comparte baño e outra persona que comparte mesa. Vale. Tamén temos que pensar como contactos estreitos as mesmas persoas do seu grupo de convivencia ou aquelas persoas que as que realiza actividades. Van ser contactos estreitos deste residente tamén algún traballador co que tuvo moito individualizada do risco de cada un. Tamén temos que valorar se este residente tuvo visitas os días previos para ver se o brote pode ser iniciado por unha visita, cousa que, como vos comentamos moitas veces, non suele ser habitual, as visitas nunca generan, polo que vimos, nunca generaron un brote nunha residencia. Que pasa se o que temos é un profesional positivo? Pois o mismo. Temos que pensar como contactos estreitos aqueles residentes cos que tivo moito contacto e aqueles profesionales cos que compartiu turno. Importante, nas residencias moitas veces os mesmos profesionales van no mesmo coche a traballar. Temos que preguntar sempre se ese profesional positivo comparte coche para ir a traballar e valorar os descansos, como se realizaron os descansos, se se realizan en sitios cerrados ou en sitios ben agreados e se non manteñen a distancia de seguridade. O mesmo co que ocorre cos residentes, temos que valorar tamén o seu entorno familiar, simplemente para saber se o brote pudo vir por fora ou se temos algún usuario asintomático ou outro profesional pola residencia. Que facemos con estes contactos estreitos? Teñen que manter aislamiento 10 días independentemente do resultado da primeira PCR. E o ideal é que estean aislados en habitación individual. Por que? E, sobre todo, se temos que poñelos en habitacións dobles, xuntar dous contactos estreitos. Sempre temos que ter en conta cal foi o día do último contacto con un positivo. A veces o que ocorre, a moitos de vós sabédelos, que temos dos contactos estreitos nunha habitación e un deles positiviza. Pois a cuarentena do compañeiro de habitación empeza o día que positiviza ese contacto estreito. Vale, así que sempre moi ben definido desde que día estuvo en aislamiento. Durante estes 10 días temos que facer un control e vigilancia de síntomas e teñen para que desaislarse facer sempre PCR. Seguinte paso, señalizamos as zonas. Moi importante, que dame igual como lle chamedes, zona roja, zona COVID, zona amarilla, zona de contactos, pero as zonas sempre teñen que estar ben señalizadas. O mesmo ocorre cas habitacións. Cando surge un brote de COVID nunha residencia, a maioría das veces é un caos. Dependendo do número de positivos, hai máis ou menos cambios de habitacións e a veces
María, que estaba na 200, ahora está na 100 e nadie lle cambiou o nome da súa habitación. Hai que sempre poñer un letreiro co nome do usuario, a papel, a boli, dá igual. Vale, sobre todo porque moitas veces contratamos personal novo que non conoce os usuarios é un perigo para eles. Seguinte paso, unha boa xestión de recursos, de residuos. Xa sabedes, xa falamos moito desto, temos que crear circuitos de sucio e limpo, non vou explicar pormenorizadamente isto, simplemente, como sabedes, residuos orgánicos e inorgánicos en triple bolsa, unha dentro da zona positiva, unha segunda salida e unha terceira, e sempre o contenedor de fracción resto. A roupa pode ser lavada a 60 grados, debe ir nunha bolsa forrada en triple bolsa, e a vajilla, podemos utilizar a vajilla normal e lavala en agua quente, ainda que a maioría das veces solemos usar vajilla desechable. Simplemente recordarvos que a persona que vai a manipular os residuos ten que saber sempre que está manipulando, vale? Que é material contaminado e que ten que tratar cas precaucións debidas. Que facemos co personal? O ideal, que a veces non é posible, sería sectorizalo. O personal que traballa en zona positiva ten que traballar en zona positiva, só traballa aí, e temos outro para traballar en zona verde ou en zona naranja. A veces é imposible, sobre todo co personal sanitario. O que temos que facer é registrar que personal entra en cada turno e, sobre todo, unha vigilancia estreita de síntomas no profesional. Cando hai un brote de COVID na residencia, non podemos pasar por alto unha afonía, por exemplo. Calquera síntoma pequeno, temos que testar a ese profesional. E algo no que vos insistimos moito é na responsabilidade de cada profesional. Temos que recordarlle ao profesional que estamos traballando nunha residencia con COVID e que temos que ter unha serie de precaucións no noso día a día. Outro dos apartados máis importantes é a comunicación da familia. Debemos informar diariamente do estado de saúde dos usuarios aislados e o resto de familiares dos usuarios da residencia tamén teñen que saber que está pasando. Vale, totalmente transparencia cas familias. Incentivaremos as chamadas telefónicas e as videollamadas e pódense permitir visitas. Cas debidas medidas, non todos os días, pero si unha familia quere entrar a ver o seu residente, pode entrar. Temos que supervisar como coloca o EPI e temos que supervisar, sobre todo, como retira ese EPI, que é o momento máis crítico. Por último, en canto aos usuarios que están aislados, temos que facer unha vigilancia diaria e por turno dos signos e síntomas, saturación, temperatura, calquera outro síntoma que podan ter, como diarrea, malestar, e temos que favorecer, sobre todo, a alimentación e a hidratación. O COVID, desgraciadamente, na maioría de ancianos deixan de beber, deixan de comer, así que temos que estar moi atentos. Van a estar aislados, mínimo 10 días, moitos deles están asintomáticos e hai que intentar que sigan estando activos. Podemos programar de ejercicios de actividade, poñerlle pedaletas e intentar que sigan ca súa vida diaria, que sigan lendo periódico, pintando ou facendo aquelas actividades que os entretiñan de maneira normal. Por último, e creo que é a parte que máis nos costa a todos, que é a evaluación. Debemos facer unha evaluación continua, todos sabedes a nosa maneira de traballar. Todos os días, cando había un brote, nos reuníamos co equipo directivo e co equipo médico, debemos facer esa reunión para ver como vai avanzando o brote. O mismo cos profesionales, todo profesional ten que estar informado de que está ocurrindo. E cando termina o brote, temos que evaluar, non para ver para machacarnos e dicir que fixemos mal isto, fixemos mal aquelo, sino ca finalidade de mellorar. Vale, devos o lío todo con este tema que todos estamos un pouco fartos, pero que pasa? Estamos todos vacunados. Quero que teñades en conta de que a vacunación non nos dá unha protección ao 100%. Como vedes nas imaxes, xa houve brotes, nesta área tuvemos algún brote de algún usuario que xa estaba vacunado e que xa transcurriran os 15 días que se considera que que generamos a inmunidade. Aí vedes o brote de Silleda, que foi un brote con a maioría de usuarios vacunados, ou un brote de Asturias que ocorreu un par de días, que tamén os usuarios xa estaban vacunados de fai meses. Que nos di a evidencia que unha persona vacunada pode contaxiarse, pode contaxiar os demais,
pero o que di é que non vamos a desarrollar esa enfermedade grave ou se temos algún tipo de síntoma, esta sintomatoloxía vai ser leve. Actualmente na área non temos ningún usuario positivo, a nosa sensación é boa, pode haber algún caso, non vamos dicir que non, pero van ser casos aislados e non esperamos a ter eses cuadros ou eses brotes tan masivos. Sobre todo, isto vai ser así se seguimos todos estes pasos e continuamos coas medidas de prevención. Por último, sobre todo, quero agradecervos, como dicía Rosario, o traballo que fixestedes durante este ano. Moitas gracias por atenderme agora a estas horas e, bueno, quedo a disposición de calquera pregunta que teñades.